Desde hace min te trouxeron, eres dona dos meus sonhos. Desde hace min te trouxeron, eres dona dos meus sonhos. María Xosé Silvar, SES cantando encerdido no PAF, no bar Aqueira, e cantando na inauguración dunha exposición dun veciño de Ames, de Adrián Cuña. Pixelín, moi bo día. Hola, bos días. Bueno, estamos encerdido, estamos inaugurando e estamos pois con todo o luxo inaugurando con SES aí cantando. A lo grande, como din, ¿no? A lo grande. Imos aproveitar xa pois de entrada para recomendar esta exposición a todos os veciños e veciñas de Ames que queiran dar unha volta pois por esa zona tan bonita das inmediacións de Ferrolterra, non? Como digo eu, San Sadurniño para arriba. San Sadurniño para arriba, como chegamos ali? Pois eso, de complicado. San Sadurniño para arriba, é todo recto. Sí, o sea, collemos San Sadurniño, tiramos para arriba. Tiramos para arriba diríamos... hacia como se di, hacia Ortigueira. E o topas. E chega un momento que vemos Barqueira, non? Casi, porque fai esquina así na reta. Sí. E no, antes ves Cerdido, sí. E xa por ali está. O sea, cando vemos o letreiro de Cerdido, pois empezamos a sospeitar e dicir, bueno, vamos un poquinho máis lento, que temos que parar aquí no bar Queira, pois para ver esta exposición de Pixelín Photo Live. Sí. Isto como se titula esta exposición? Sí, a titulei así, bueno, porque sempre que busco algún concerto, sempre que vexo algún concerto de algún artista un pouco xa máis internacional, sempre Pepito López Live, ¿no? Concerto en vivo. E dixen, igual, pois como é de concerto, se é en vivo, pois vou no chamar así, é moi sinxelo, tampouco me rompe moito a cabeza. E de algún xeito, pois, a pesar de que fixeras así, pois como unha copia, como quen dice, vou copiar isto que vexo aquí por o mundo, pois tamén vai un pouco co sentido de fotografía que tes ti, porque ti realmente o que captas é esa vida, e captas moito esa vida, que esa vida que vai acontecendo case compás a compás nos concertos os que acudes, porque estás especializándote absolutamente, Adrián, pois en fotógrafo de concertos, non? Sí, a verdade é donde máis cómodo me sinto. Eso que fago fotos e últimamente vídeos de toda a índole, pero é donde máis o disfruto. E se ainda por riba é dun grupo que controlo e que me gusta, disfruto moitísimo máis. Creo que xa podemos ver na rede tamén, agora nos dirás pois como é ese enderezo virtual, pero que xa podemos ver na rede tamén incluso pois algún vídeo dos que fixeche con SES na inauguración do concerto, sí. E unhas fotografías que sí que xa vimos preciosas desta muller. Sí, a verdade é que eu, bueno, nin na miña propia exposición son quen de deixar a cámara xa che digo, é como máis disfruto dun concerto, buscando a foto, buscando o momento, buscando o sorriso, buscando o xesto, mentras estou coa música e tal, e non podo parar. Se sona a música e teño a cámara na man, aínda lle facemos algo. Por iso che dicía que estaba ben, que todos os xeitos ese título, aínda que dis que puxeche así pouco por sen comerte moito pois a cabeza, nin pensar demasiado, está ben eso de Pixelín Photo Live, porque aí está a vida do que ti recolles coa tua cámara. Adrián, isto todo ten un comezo. A ti gustache moitísimo un grupo galego. Sí. Ali dis, bueno, vas seguindo ese grupo por moitos sitios, e de repente, pois, atopaste que case o grupo empeza a seguirte a ti porque empeza a ver as túas fotos aí, pois, pola rede, e di, caramba, que fotos máis estupendas nos fixeron. La Matumbá. O sea, o de La Matumbá foi de botarlle morro. Foi de atreverme, vamos. Tiñan os vin en vivo por fin despois de moito tempo, que desexaba velos, e un día falei con eles e dixen, oye, ides a Expo de Zaragoza, non? Que vos parece se vou con vos e vos fago unha reportaxe en foto, en vídeo de toda a viaxe, toda a experiencia, non? Botaron contas e aceptaron, non? E a partir de aí, pois foi, ao principio eu preguntaba se podía ir, e co tempo me decían, ves, o sea, vas vir, non? O sea, vamos ir a Francia, al Oriente, vas vir. Cando ao principio iba eu dicindo, podo ir, non? E co tempo pois fun medrando con eles, non? E eles me abrironme moitas portas. Sempre che presentan outra xente do rollo musical, sempre che presentan, estás con xente, con outra xente, bueno.
vanche abrindo moitas portas sin querer, E ademais de algún xeito pois trouxeche a Galicia e os grupos galegos algo que estaba moi de moda polo menos nos anos 60 e nos anos 70, nos 80, que era que os grandes grupos levaran pois, Fotógrafo o seu propio. fotógrafo propio, non? Sí. Bueno, pois ala, xa quen somos La Matumbá, somos fulanito e Adrián Cuña que toca a cámara de fotos. É fotógrafo. Non, é fotógrafo do grupo. Moitas veces. La Matumbá foi esa primeira porta, pero despois abríronse moitas máis. Non sei, estou pensando en Ruxe, por exemplo, que creo que tamén eres prácticamente fotógrafo e tamén cámara, porque agora tamén estás facendo videoclips oficial, non? Con Ruxe son máis videógrafos, sí, a verdade que sí. Foi tamén como di meu pai, non podes rexeitar nada, e como di miña nai, se non sabes se podes facer, dilles que os chamas logo. Non? Entón, pois sí, sí que está é moi certo. bonito eso de decir, bueno, pois segunda, nunca lles vou digas que pensalo. non lles digas que non, dun xeito tan colga, dilles que dentro dun rato os chamas e evalúa e pensa se a cousa tal. E un día me chamaron e me dixeron, oye, que faz videoclips? Non, pero facémolo. Aí chegache un poquinho tarde a recomendación da tua nai, non? Sí. Ese non aí. Pero bueno, correxino, Correxino, sí. No, pero facémolo. Non, pero bueno, pero podemos lle dar aí e tal. E a verdade é que fixemos un vídeo con eso, Ruxe, Rock do País, que é o single do novo disco que está para salir, que estrenan en Capitolo día 31 de marzo, e está sendo un éxito impresionante. A ver se non me durmo nos laureles neste segundo, que está a punto de sair outro segundo videoclip con eles. E moi ben. E fixen outro videoclip tamén con Pito de Picasso. Ou seja que, en fin, vas percorrendo, eres toda unha enciclopedia fotográfica da música galega neste momento. Se queremos probablemente ir os anais dentro duns anos de saber o que se facía lá polo ano 2010, 2011, 2012, tenemos que ir pois aos teus arquivos. E que siga, e que se amplíe, e que me den un toque máis dun grupo que sempre se pode facer algo. Sí, porque isto que comezou sendo case unha afección, a túa afección á fotografía, que tamén evidentemente é unha afección sustentada pois nunha formación fotográfica, que o temos que dicir, pero que empezou sendo así, pois eso, como eu sei facer fotografías, estudiei algo de fotografía, vou facer por aquí. Son un namorado. Estás en este momento sendo unha segunda profesión ou unha profesión complementaria, non? Porque ti sigues nadando todos os días para poder vivir, non? Sí, a mí o que me dá como digo sempre, que me dá de comer é nadar. É ser profe de natación, de monitor de natación, non? Os nenos son unha maravilla. Bueno, os nenos pequenos, os nenos maiores, sempre digo que lles dou clases a nenos entre 1 ano e 99. ¿No? Sí, pero eu o que máis devezo tamén desde moi pequeno é a música. Entón se me mesturaron dúas aficións. Como di moita xente, que sorte que traballas en cousas que che gustan. Home, afortunadamente por agora, afortunadamente o tema da fotografía sigue sendo algo que me gusta e que saco a cámara cando me apetece, porque coñezo máis dun fotógrafo que xa está con ese desgaste de non quero ver unha cámara fora do traballo, non? Claro. E eu por agora podo defender e estar contento de traballar en exceso, como me di miña moza. Traballas demais. O que reconfero, sí, claro, cando o traballo é prazer. Hasta certo punto, sí. Hai un momento no que realmente pois se mesturan as dúas cousas. Adrián, imos recomendar pois a toda a veciñanza de Ames a que se achega a ver as fotos deste veciño de Ames ata Cerdido, que como dicía el, pois un chega a San Sadurniño, tira todo o reto cara a Ortigueira e chega un momento que ve Cerdido e xa aí, case na esquina no cruce, vai ver pois Barqueira, que é onde están as fotos de Pixelín Photo Life, esta exposición que virá aquí a Ames, non? Sí, xa está aí en negociacións con un local que recolleume con moita garimo xa máis veces, xa outra vez na outra exposición que é o Ferlós, bueno decir, porque é así. Sí, non sempre ademais dicimos que son esas pois como o Ferlós e algún outro local que temos por aquí, que son eses locais culturais alternativos que temos afortunadamente así, loitando por agromar e por deixar que os artistas do concello pois tamén se expresen, non? Sempre me recibiron como cos brazos abertos e a verdade é que non podo evitar volver a pasar por ali. Eso, dende logo. Ben, pois o que dicíamos, recomendamos como antes a esta exposición que tenemos no Ferlós
sen data aínda determinada, pois visitar o Barqueira en Cerdido, aproveitar pois para visitar esa zona de Ferrolterra que é tan bonita, chegas un poquinho ata Ortigueira a ver o mar, por exemplo. Tamén, pois, para aqueles que non poidan viaxar e teñen que agardar a que Pixelín Fotolife chegue aquí a Ames, a Bertamiráns, o Ferlós, temos un enderezo virtual que simplemente desde o salón da casa picando no teclado do ordenador podemos verte. Teño a página web pixelinfoto.com, foto con PH, todo moi internacional, e ali están pois todos os links que levan a YouTube, os vídeos de YouTube, que levan as galerías de fotos que teño en Flickr, que teño o meu blog tamén. No blog é onde máis informado se pode estar, porque é onde máis poño as novas, é onde poño curiosidades, etcétera, do mundo da fotografía e do vídeo. E solo no pixelinfoto.com temos de todo. Adrián, comezábamos con SES, que estaba pois inaugurando contigo a exposición, que estaba ilustrando musicalmente a exposición, que agardemos que, si non que nós queremos que sexa SES, porque temos así moita devoción por ela tamén. Eu tamén. Pero pois que tamén esperemos que estea tamén aquí cando inaugures no Ferlós. E imos despedirnos como la Matumba por aquilo que nos estabas contando, se che parece. Porque me darei con eles. Exactamente, que abriu a túa porta pois para esta vocación, segunda profesión na que estás inmerso agora, para que te desexamos todos os éxitos do mundo. Sabes que te queremos. Veña, gracias.